Son María Pereira, de primeiro de bachiller. Vou a falar do libro de Charlotte Brontë, Jane Eyre. Este libro está basado na época victoriana e a protagonista é unha institutriz. Todo o libro é bastante gordo, pero a trama que desarrolla e os personaxes que te vai mostrando fai que queras seguir lendo. É un mundo super machista, obviamente, pero esta protagonista ten a capacidade de pensamento dunha muller feminista e quere ter o seu propio traballo e non depender de ninguén. Ela foi coidada sempre pola súa tía, porque os seus pais morreran, pero esta tía non a quería nada de nada e acaban metendo nun reformatorio, por así decirlo, para señoritas. Aí se pasa o comezo da súa vida, onde acaba traballando tamén de institutriz ali, e ao final consigue un traballo nunha casa. Dentro desa casa transcurre a maioría da historia, que comeza a darlle a clases a unha rapaza e, bueno, coñece ao dono do lugar, e tamén hai un segredo dentro da casa que se desvela case ao final. Ela enamórase do xefe, bueno, por causa dese segredo non acaban consumando o seu amor e ela vaise por decisión propia. Acaba casi medio morta, pero a recollen e volve a seguir traballando polas súas propias causas. Siguen pasando algunha cousa máis, porque unha das persoas que a salva quere que se vaya con ela, pero ela ao final desiste e, bueno, quere volver a xunto do seu namorado. Así que a historia desarrollase en 4 partes, por así decirlo. É moi seguida, porque en plan, basicamente está todo enlazado dende o comezo ao final. O que fai ao comezo ten un desenlace na última parte, e ademais mostra unha imaxe dunha muller feminista para a época ao lado de mulleres que non tiñan esa capacidade de pensamento pois igualitario. Este libro é o meu libro favorito e o recomendaría porque, aparte de que te fai pensar e que cada vez que o lees atopas algo novo que gustache cada vez máis, é un libro para pensar e, non sei, que ten moita trama e non só ten un tema, senón que ten moitísimos temas que se complementan entre eles.